Mira, cando eu iba á escola, estudiaba todo en castelán, aunque eu falaba en galego, de toda a vida, pero na escola tiñamos que falar sempre en castelán, e estudiar en castelán. Eu aprendín a falar aprendín moitas palabras en galego a cando os meus fillos eran pequenos e iban a preescolar na casa. E entón, cas fichas que facían eles, aprendí eu tamén moitas palabras en galego, como eran tixola, vasoira, garfo, palabras que eu sempre dicía en castelán, porque non aprendíamos palabras desas en galego. A cuestión é que non sei falar en castelán, ni sei escribir en galego. E non sei escribir porque non me enseñaron de pequena. O que sei, sei, non? Desde que tiña 20 e pico de anos.